O Carballiño abrirá a vindeira semana as piscinas municipais se o tempo acompaña. Tanto as piscinas municipais como as comunitarias teñen permiso de apertura, pero hai que facelo cunhas estritas condicións de hixiene e de aforo. A Xunta de Galicia estableceu que as piscinas de uso colectivo operarán o 75% e deberán desinfectarse con frecuencia os seus espazos comúns, especialmente vestiarios e baños. A concelleira de Deportes do Carballiño, Silvia Baranda, xa lle comunicou ao alcalde que todos os protocolos están preparados e que as piscinas están listas para abrir en canto a situación meteorolóxica o permita. Así nolo confirmaba o alcalde Francisco Fumega. Bueno, as piscinas municipales teñen o aforo máis fácil de controlar, no sentido, por exemplo, a piscina do Carballiño, o que é a área de césped ten 2.400 metros cuadrados, a piscina grande en torno a 1.000 metros cuadrados e a pequena creo que eran 425. Entonces, bueno, aí salen unhos, vai cambiando a normativa cada pouco. A semana pasada, pois, era unha persoa tamén cada 4 metros cuadrados. Me parece que ahora que a nova normalidade baixou a 2, pero, bueno, é un tema que hai que ir adaptando e a medida que vamos cambiando de fase, pero, bueno, xa digo, afora é máis fácil de controlar, porque si poden entrar 400 personas, pois son 400 que controlan na porta e que se van a distribuir ten máis dificultades o control do que é o estado das augas, etc, etc. Pero, bueno, en teoría tamén é moito máis fácil, porque ao haber menos xente, pois a capacidade de depuración e cloración en principio é moito maior.